en relación con, Logo de realizar un casting hai semanas, a Televisión de Galicia e a productora Ficción van comezar este sábado a rodaxe do programa Gran Cambio. Un espazo concurso no que 14 veciños se van someter a diferentes probas para perder peso. Eh, decir que estamos en la LIN gracias a súa iniciativa e a súa aposta por o programa Concellos Saludables como salientou o noso alcalde, eh, Lanín ten casi 2.000 persoas inscritas en un programa eh, dado a esa actividade para nos eh, nos facilitaba moito eh, primeiro a selección de dos 14 concursantes que vamos a ter participando no mesmo e segundo eh, salientar tamén a infraestructura que conta co Concello eh, no seu acondicionamento de zonas verdes e eh, zoas asardinadas. A rodaxe será no Parque do Pontiñas, aonde se poderán achegar todos os veciños que o desexen para participar tamén nun percorrido con diferentes actividades e obstáculos.